Demostras los aliados. Es como se han callado. Espíritus las nevoadas peigas. Gorgos pinten las semeigas. Feitizos las mentiñeiras. Podres cañotas curadas. Fogardos vermes y alimañas. Lume las santas compañas. Mal de hoyo. Negros meigallos cheiro los mortos. Tronos e rayos. O veo do can pregón da morte. Fuciño do sátiro e pé de coello. Pecadora lingua de mala muller casada cun home bello. Averno de satague desde bú. Lume dos cadáveres ardentes. Corpos mutilados dos indecentes. Peidos dos infernais cus. Muxido do mar embravestida. Barriga inútil da muller solteira. Falar dos gatos que andan a xaneira. E della porca da cabra mal parida. Con este fol levantarei as chamas deste lume que semello do inferno. E fuxirán as bruxas da cabalo das súas escobas índose bañar na praia das areas gordas. Oíde! Oíde os ruxidos que dan as que non poden deixar de queimarse na auga ardente, quedando así purificadas. E cando esta brebaxe baixe polas nosas gorxas, quedaremos libres dos males da nosa alma e de todo embruxamento. Forzas do ar, terra, mar e lume, a vos fago esta chamada. Si é verdade que tendes máis poder que a humana xente, e quine agora, facede que os espíritus dos amigos que están fora participen con nós desta queimada.